Con globos e música, esta mañá os alumnos do CIP Xoán de Requeixo inauguraron as instalacións da nova biblioteca do centro. Todos os alumnos se reuniron diante do colexio para facer unha inauguración como se merece a nova biblioteca. O director do centro, Manuel Gómez Abaz, aproveitou para dicir unhas palabras, agradecendo a alumnos e profesores que colaboraron para que a nova biblioteca saíra adiante. Logo disto, cortouse a cinta inaugural e os rapaces puderon pasar a ver a súa nova biblioteca. Unha biblioteca que en realidade son dúas. Tiñamos unha mal, un pouco infravalorada, mal utilizada, con moitos libros, moi pouco espacio. Entón decidimos facer dúas para os dous centros. Entón quitamos moito material que xa non se utilizaba. Este ano, bueno, deunos moito traballo, pero bueno, fomos as primeiro decorámolas, axudounos o concello a pintalas, decorámolas cos debuxos dos nenos, e agora estamos co peor traballo, que é catalogar os 9000 e pico libros que temos. Pero bueno, así tamén aprenden a manexarse en calquera biblioteca, porque estamos catalogando todo no Meiga, entón, pois, vayan ao instituto, á facultade, a unha biblioteca pública, saberán buscar. Unhas melloras que eran moi necesarias neste centro, onde agora todos os rapaces van poder gozar da lectura en espazos decorados por eles mesmos. Sobre todo que agora son espacios bonitos, porque antes era moi escura, moi fea, agora por o menos é atractiva, poden ir todos, porque antes non cabían. Entón, pois, é un ambiente máis agradable, o ser máis agradable, pois, é máis fácil traballar. Tamén aumentamos un pouco os ordenadores para que aprendan a buscar. E, bueno, queda moito por diante, pero xa está moito feito. E os rapaces xa viron as novas instalacións? Algúns sí, pero, bueno, hoxe, supónse que a inauguración oficial verán as hoxe. É que participaron en... Axudaron a sacar de pegatinas os libros, axudaron, por exemplo, na de terceiro ciclo, axudaron en pintar nos debuxos, os debuxos son deles, pero rematadas non as viro. Veranas ahora, a ver que lles parece. Fixemos así este acto así un pouco simbólico por eso, para que lles chame a atención, que lles guste, e bueno, que vexan un pouco que unha biblioteca como algo bonito, algo agradable, con placer. Unha inauguración para incentivar aínda máis os rapaces na lectura. Que se aficionen á lectura, basicamente, que se aficionen á lectura, pero de maneira lúdica e que sepan o que leen, que lles guste. Logo de que os rapaces puderan ver as novas instalacións, foi o turno dos pais e das nais, que tamén viron as melloras que se levaron a cabo en ambas bibliotecas. Agardamos que a partir de agora os nenos aproveiten moito estas novas instalacións.